O Partido Popular de Ourense foi o primeiro en pronunciarse despois da proposta formal de moción de censura a Jácome que o Partido Socialista trasladou aos partidos da oposición en forma de documento, o chamado Pacto da Concordia, que inclúe 14 puntos. A través dun comunicado, os populares do Concello de Ourense confirmaban que acudirán á cita proposta polos socialistas, xa que desde o primeiro momento aseguraban non ter nin liñas vermellas, nin persoas ou formacións políticas coas que non se quixeran sentar a falar. Insisten na necesidade de que acudan as tres formacións á convocatoria PSOE, PP e BNG, porque de non ser así resultaría inútil. Por outra banda, sinalan que calquera conversa debería principiar deixando a porta aberta a análise, o debate e a presentación de propostas por parte de todos os grupos políticos e sen ningún tipo de proposta unilateral pechada.